Hoxe pola tarde presentouse en Chantada a Alternativa Galega de Esquerda, a coalición de esquerdas que concorre por primeira vez ás eleccións galegas. No acto estaban presentes algúns dos candidatos pola provincia de Lugo. Esta coalición nace da unión de Anova e Esquerda Unida principalmente, aínda que hai outros colectivos que tamén están na coalición. E temos tamén representantes de ecogaleguistas e de ECUO, de distintas zonas destas comarcas do sur de Lugo. A parte das persoas que imos na candidatura, temos tamén un equipo de traballo que xa está xuntándose tanto para facer a campaña como para ter unha serie de, digamos, fervedoiro de ideas do que hai que facer nesta sociedade, non? Aí estamos xente de todas estas forzas políticas da coalición Alternativa Galega de Esquerda, pero tamén xente que, sen militar en nada ou sen ter esa adscripción partidaria, forma parte disto, porque do que se trata é de que esta coalición que facemos para estas eleccións ten un obxectivo moi concreto, que é desaloxar do poder, xa confundimos PP con poder, que é desaloxar do poder a esta, como lle chamabeiras, brigada de demolicións, limpeza étnica e ecocidio, con todas as letras, é así, para facer un dique de contención contra esas políticas destructoras da maioría social, contra o empobrecemento da poboación, pola suba de impostos os que menos temos, sen perseguir, por exemplo, a fraude fiscal, contra os recortes na sanidade, na educación, que empobrecen aínda máis a xente de abaixo, que está a pasar moi mal, contra o lingüicidio, contra o que dicíamos, a destrucción do medio natural. Dende a Alternativa abocan por un cambio radical no xeito de facer política. Que se ve como non é unha democracia real, non? Por exemplo, estes días, a xente que reclama os seus dereitos lexítimos conquistados despois de moitas loitas e que os reclama pacíficamente, reprímeselles. Entón, estamos nun estado de excepción, queremos facer un cambio social e para iso queremos levar a voz da xente ás institucións. Non somos máis que un instrumento dese movimento social que ten que levar as súas demandas lexítimas da maioría social ás institucións que están feitas para favorecer a maioría social, non a unhas minorías que se están enriquecendo, por exemplo, coa privatización dos servizos públicos. Tamén fixeron unha invitación a todos aqueles que se sentan identificados con esta maneira de pensar e que queiran participar nesta coalición. Pretendemos convidar a todos aqueles e a todas aquelas persoas que desexen participar con nós. Nos temos aquí asambleas abertas, estamos recollendo iniciativas de todo o mundo para intentar que isto se faga da mellor maneira posible e, xa digo, para intentar rematar dunha vez con este tipo de políticas e que os cidadáns volvamos a ser dunha vez os donos da sociedade, que é o que nos levou ao principio desde que se instaurou a democracia. Dende a formación quixeron resaltar os valores desta coalición de Alternativa Galega. Por que facemos esta coalición? Pois porque non todos os políticos son iguais. E porque a política é necesaria, pero moito máis necesaria é a participación. En ese senso, as nosas propostas van hacia unha democracia participativa. E por iso, frente aos valores da dereita, aos valores neoliberais, da tecnocracia dos mercados, facemos unha fronte ampla cos valores de esquerda, como poden ser a solidaridade, a honestidade e a dignidade de milleiros e milleiros de cidadáns desta Galicia que non se resignan a perder os seus dereitos. E por iso invitamos a toda a cidadanía a participar non só nas campañas, senón tamén a exixir que os seus dereitos se vexan reflexados nunha Cámara como é o Parlamento de Galicia e que esas leis que se dictan sexan tamén respetadas. Mañá venres será o primeiro acto público de Alternativa Galega de Esquerda aquí en Chantada. Será no Hotel Mogai ás 8:30 da tarde, onde intervirán, entre outros, o seu candidato número 1 pola Coruña, Xosé Manuel Beiras. Estamos abertos.